É un desastre a decisión que se acaba de tomar, é un desastre para Galiza, un desastre porque supón miles de empregos que se van a perder, o roubo de parte importante dos aforros estafados polas preferentes, a expatriación do aforro galego, ¿no? En segundo lugar, é a crónica de un asesinato anunciado do sistema financiero galego que ten, desde logo, actores, a Unión Europea, Rajoy e Feijó. Claro, Feijó en esta película, o seu papel de actor sería, se acaso, o de Chita, ¿no?, en esta película. E en terceiro lugar, claro, é evidente que en este xogo o Estado español fai unha doble, como sempre utiliza, un doble raseiro. Bankia se lle permite seguir e Nova Caixa Galicia pois efectivamente vai a ser vendida. Claro, aí entón teríamos que considerar entón tamén bueno, que esa política que defende o señor Feijó e algúns actores máis, esa política que consiste constantemente en decir siguana, siguana, siguana diante do señor, do señorito de Madrid, pois nos leve a que Guana, como sempre se comportou Guana, pois desprece os intereses de quen se acaba comportando como un escravo, non? Polo tanto, isto, volvo a decir, é unha traxedia non solamente derivada da mala xestión que sí, sino tamén claramente de decisións políticas nas que participaron Partido Popular activamente, tamén o PSOE no que lle correspondeu, e que é unha traxedia para o noso país. Chegados a este punto, bueno, a cuestión é se a Galiza lle interesa ou non ter un sistema financiero propio, e se iso así, ou Banca Pública Galega, ou se esa non é a proposta que é a que fai o Bloque Nacionalista Galego, que alguén nos diga cal é, non? Se hai dúas cousas que para min, naturalmente, da miña valoración, quedaron claras, é que, como era evidente do señor, agora xa, presidente da Xunta de Galiza, nada hai que esperar, non hai máis que esperar que a aplicación no noso país das receitas da Troika, da UE, de Madrid, do señor Rajoy, eso que vai a facer no noso país. Hoxe mismo expresaba esa idea tan brillante, señor presidente, de Galiza chegará a fin de mes, o que non nos conte como chegamos, verdad, a fin de mes, pero bueno, nada que esperar. E en segundo lugar, con todos os respetos para todo o mundo que o teño, si hubo un discurso alternativo, concreto, unha folla de ruta alternativa a esta situación, é as que expresou o Bloque Nacionalista Galego nese debate por boca de Francisco Jorquera. E eu, é o que teño que decir dese debate, ¿no?